Ola, moi boas. Como cada xoves damoslle a benvida ao noso programa especializado no medio mariño, Informar. Nesta semana falaremoslle finalmente do fin do conflito da Xarda, despois de que o País Vasco cedese parte da súa cota á flota galega. Daremoslle conta tamén das novidades do naufraxo do Santa Ana, despois de que os buzos descartaron que os dous desaparecidos se atopen no interior do buque. E falaremos da presentación da regata Illas Atlánticas. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Titulares e comezamos. A cesión de parte da cota do País Vasco á flota galega permite desbloquear o conflito da Xarda, que mantiña as embarcacións amarradas dende hai 3 meses. Malas novas para as familias dos dous tripulantes desaparecidos do Santa Ana, ao confirmarse que os corpos non se atopan no interior do buque. Os críticos de Noia responsabilizan dos malos resultados á directiva da Confraría pola súa mala xestión na presente campaña. A flota do cerco volverá a faenar por fin este luns despois de 3 meses de protestas e amarres intermitentes. A fin do conflito foi posible grazas á cesión de parte de cota do País Vasco á flota galega. A flota do cerco volverá a faenar a partir do próximo luns tras meses de amarre e protestas polo reparto das cotas. O acordo adoptado polo que o País Vasco cederá parte das súas capturas ás embarcacións galegas con menor cupo permitiu desbloquear o conflito que poñía en risco a pesquería da Xarda no Cantábrico noroeste. É claro, nós para Galicia seguiremos traballando para subir un pouco máis a cota que temos, para que o pescador non haga estas diferencias tan grandes, pero bueno, dentro do malo, pois aceptamos o acordo, agora todo o mundo ten algo de Xarda, pode ir a pescar cando queiran durante todo o ano, non é como estes anos que levamos 5 anos que esta flota que non subían alá arriba non podían coller ninguna, agora polo menos pois non se ten o que nós queríamos, pero polo menos temos algo. Botamos a conta para estes barcos que non tiña nada, entonces eran entre os que perdían, os que tiñan máis cota de verder, pois facíanos falta 160 toneladas para repartir cos barcos que non tiñan logo. Entón, como o País Vasco ou como os de Ribeira salíronse, entón, claro, os que tiñan nos quedábanos moi poucos barcos. Entón, claro, baixábanos moito. Pero como o secretario general pois foron capaces de, máis as federacións, de xuntar esa diferencia que había das 100 toneladas, pois quedamos como estábamos. Hainos de 14, hainos de 20, nós, por exemplo, temos 60 e tantas, antes tiñanos 80 e tantas. Pero, bueno, máis ou menos, pois dentro do que dixen antes, dentro do malo, pois mira, é un mal acordo, pero é un acordo. O reparto da cota da Xarda realizarase de xeito individual por embarcación, mentres que para o Xurelo elaborarase un plan a nivel autonómico no que se establecen os límites de capturas semanais por tripulante e embarcación. Solamente que a Xarda vai individual, o que lle toca a cada un, vai na ter durante todo o ano, pois que gestione el como da mellor forma que poda facelo. Xurel non, Xurel fixamos todo nunha bolsa, entón poñemos 12.000 kilos semanales por barco, os barcos, por exemplo, de 50 GTs para baixo, 4.000 kilos máis 1.000 por tripulante, e os que pasamos de 50 GTs teremos 6.000 kilos de Xurel máis 1.000 por tripulante, para que haber unha pequena variación, porque os barcos tampouco non teñen todos os mesmos gastos. E entón é no que quedamos. Que pasa? Toda esta xente que queda fora, pois agora, claro, hasta o ano non pode entrar, porque ao pechar, pechase por un ano, porque o acordo foi por un ano. Entón, así xuntando todo, pois o que tiña un pouco máis de Xurel, por exemplo, na octava C, pois pode vir pescar tamén á novena. O que tiña na novena, pois pode ir á octava. Entón, así, pois repartimos un pouco máis o Xurel, que era o que nos interesa a nós. A Asemblea de Portosín dou visto bo a este acordo que lles permitirá volver a pescar, aínda que non satisface as súas demandas. Os armadores seguirán a loitar polo reparto lineal entre comunidades por embarcación e tripulante para o próximo ano. Vamos a ver, nós vamos a presentar un recurso porque non estamos de acordo co reparto. O reparto non é xusto. Desde o primeiro momento, e a xente reconoce que non é xusto.
non podemos xogar 10-1, tenemos que xogar 9-10 ou 8-10, pero 1 ou 1-10 non. Entón, que pasa? Tamén se despois chegamos a negociar, que sentarémonos con toda a xente a negociar, se somos capaces de chegar a un acordo, pois retiraríanos o recurso e seguiríanos negociando o ben para todos. Fronte á Asamblea de Portosí, na que se integran ao redor de 130 armadores, están unha trintena de embarcacións que si apoian o reparto baseado nas capturas históricas. Pois é que xuntámonos a flota toda, que estábamos moi separados, moi desunidos. Se algo podemos estar orgullosos, é de que temos unha flota unida, porque somos 130 barcos agora, xuntos, de 153 que somos, agora somos 130 xa. Estamos un pouco tristes porque esta flota de Ribeira non se uneu a nós, pareceme unha falta de compañerismo, pero bueno, cada un é libre para opinar o que queira, facer o que queira, pero gustaríanos que estuveramos Galicia todo inteiro. Desesperación entre as familias dos dous tripulantes desaparecidos do Santa Ana, entre eles o muradán Manuel Tajes, despois de que os buzos descartasen que se atopan no interior do buque. Agora o operativo esténdese por terra, mar e aire nas inmediacións do buque afundido. Semana e media despois do tráxico naufraxo do Santa Ana, a vila de Muros non está ni moito menos preto de recuperarse deste duro golpe con que lle volveu bater o mar. A dor das 3 familias que perderon un dos seus membros únese a do supervivente Manuel Simal, que aínda trata de recuperarse da dramática experiencia, e a do propio armador José Balayo. O peor trago tocoulle os familiares do mecánico Manuel Tajes, xa que o corpo segue sen aparecer, mentres que os seus compañeiros Manuel Indalecio Mayo e Lucas Mayo xa puideron ser soterrados nos multitudinarios sepelios nos que ninguén quixo deixar de arroupar os seus familiares. Seguimos apenados, seguimos co corazón encollido, porque estamos pendientes de pasar páxina deste terrible accidente que estuvemos a sufrir nas familias de Muros, e estamos esperando, sobre todo, a recuperar o último dos cadáveres dos veciños de Muros, que é o de Manuel Tajes, e sabemos que a súa familia, a súa muller e os seus fillos están moi pendentes de que isto por fin sean quen de enterrar a seu pai e a seu marido, neste caso, e nada, decirse que no Concello de Muros, que desde o Concello de Muros que teñen todo o noso apoio, toda a nosa forza que podamos prestarlle para que eles sexan capaces de soportar este golpe tan grande e bueno, conseguir enterrar a ese veciño de Muros, e con eso Muros pasar esta páxina e volver a vivir un pouco neste pueblo, porque a sensación das calles de Muros e de todo, desde do Concello de Muros, de todas as parroquias, é unha sensación de silencio, unha sensación de recollimento e de luto. Se o pueblo está sufrindo en sí, a todos os veciños e a todos os mariñeiros, pois como estarán as familias? As familias están sufrindo, isto estáse marchando un pouco das mans, colle máis días dos que pensábamos que colleran. As familias que xa teñen os seus cadáveres na súa sepultura, pois polo menos saben que os teñen aí e terán que ir sobrevivindo como podan, porque, bueno, xa se sabe que as mortes, un morre e outro ten que seguir vivindo, pero este é un caso moi duro, que é algo que nadie vai olvidar durante se viva. Mentres o tempo parece detido en Muros, onde non se fala doutra cousa, en Avilés continúa o frenético operativo de rescate para tratar de dar cos dous desaparecidos. Tras concluir o rastrexo do barco e determinar que os dous corpos non se atopan no seu interior, reforzouse o dispositivo de busca por terra, mar e aire nas inmediacións da Illa Herbosa e en toda a franxa do litoral. Eu a zona non a conozo moito, pero si, vez como está o barco, a posición do barco é moi mala, e os buzos parece que tanto é así, que xa tiveron 2 ou 3 accidentes. Parece que a situación é bastante complicada. Si sabemos que é unha zona de moitísimas corrientes, entonces pois ben se ve que debe de ser moi complicado. Xa digo, non sei se podría facer máis ou non, pero temos que esperar. Pero, bueno, a espera máis para os familiares estáse facendo un inferno. A propia alcaldesa, que esta fin de semana desprazábase ata a localidade asturiana para arroupar as familias, quixo agradecer o apoio do Concello de Avilés e de toda a veciñanza, así como a dos efectivos que colaboran no rescate, xa que en moitas ocasións arriscan a súa propia vida.
A Guardia Civil fixo unha labor magistral, os de salvamento marítimo o mismo, ali incluso os buzos, os profesionales de rescate baixaron con peligro para a súa vida porque sabían o que estaban a pasar esas familias. E xa che digo, eu creo que ali todo o mundo se volcou, todo o mundo tiña moita gana de recuperar esos corpos e creo que, tal e como dixeron os técnicos ali, os de salvamento marítimo e os capitáns da Guardia Civil que estaban ali encargados deses operativos, había todo o que facía falta, todos os medios, e que habendo máis medios que sería exclusivamente para estorbarse, porque había helicópteros, había barcos, había buceadores, había de todo o que eles creeron que era convinte para conseguir acabar con esa labor de rescate. A pesar do amplo despregamento de medios, a desesperación aumenta entre as familias dos aínda desaparecidos ante a posibilidade de que non cheguen a recuperar os corpos. Despois de coñecer que non estaban no interior do buque, os familiares de Manuel Tajes partiron de Avilés para regresar á parroquia Murada da Velleira, onde agardan con resignación a noticia para poder por fin pasar páxina desta dura traxedia. Fronte á visión optimista da confraría, os mariscadores críticos de Noia realizaron un balance moi negativo da actual campaña. Consideran que, ademais das causas naturais que condicionaron a campaña, a mala xestión tivo moito que ver. A piques de pechar a presente campaña e tras o satisfactorio balance realizado pola directiva da confraría, o colectivo de mariscadores críticos de Noia, encabezado por Segundo Blanco, quixo achegar a súa propia visión do actual exercicio. Se ben comparten o feito de que a toxina e as riadas condicionaron o desenvolvemento da campaña, responsabilizan a directiva de non ter actuado con antelación para previr estes malos resultados que consideran tan negativos como os da última campaña. Foi peor aínda, ou polo menos na nosa consideración, que a do ano pasado. Gostaríame dicir tamén que non solamente foi culpa da actual directiva, tamén tuvo moito que ver o mal tempo que nos azotou este ano, as riadas que mataron moito marisco, pero precisamente por ese motivo penso que xa na campaña anterior xa tiñan que haber ido mellor as cousas, que non se poden repetir así dúas campañas. Iso é porque se cometeron errores, non se fixaron certas cousas que se tiñan que haber feito, e iso repercútenos agora, cando nos ven o mal tempo, veñen estas circunstancias, acarréanos este tipo de problemas. Playa de Noia, nos nosos bancos marisqueiros facen unha campaña de 7, 8 ou 9 millóns de euros. Non é unha cousa fora de común. Normalmente, hoxe 7, 8 millóns de euros dentro das concesións da confradía, dos bancos marisqueiros, que a campaña con nivel de diñeiro que move é unha campaña tremendamente ruinosa, porque se lle preguntamos a calquera mariscador, a calquera, se este ano lle foi ben e levou cartos para a casa, che van dicir que non. Non foi todo culpa do goberno da confradía, sabémolo. Está aí o caso da toxina, que foi sangrante, penso que fastidiou a campaña bastante. Temos os casos dos temporales, como dixo aquí o amigo David, que matou moitísimo marisco. Deronse un montón de casos que en conxunto acabaron de fastidiar a campaña, pero eu penso que eles tamén tiveron moita culpa. Critican ademais a falla de transparencia económica, xa que a pesar de telo solicitado en diversas ocasións, seguen sen coñecer o estado das contas da confraría. Pedimos moitas máis cousas que non pasaron por alto, non fixeron caso por parte do goberno da confradía. Seguimos tendo unha laguna moi grande no tema económico, porque a día de hoxe estamos como cando empezamos, non sabemos como estamos na confradía económicamente. Quería deixar claro tamén que o que pasou outro día aí na confradía, que viñeron a verificar as básculas e as pesas e as máquinas, dixeron que fora por culpa deste grupo, ou eu sei por aí. Eu quero dicir, desmentilo, que nós non temos nada que ver con eso, pero seguimos dicindo que o marisco é dos mariscadores, que non é de nadie, é dos mariscadores. Se hai unhas demasías, como debe de haber, supuestamente hainas, eu non vou dicir o que fan con elas, espero que estén justificadas. Non son quen, nem somos quen aquí para dicir o que fixeron con elas, non? Pero se hai unhas demasías son dos mariscadores. E seguimos dicindo o mesmo, gustaríanos saber moito a facturación que teñen da depuradora,
que hasta a día de hoxe nin nos medios, nin ningún sitio dixeron facturouse isto, vendeuse o outro. Aquí todo o que sea tocar parte económica é tabú. Aínda así consideran que a súa campaña de oposición ten dado numerosos froitos, xa que ao longo deste ano conseguironse diversas das súas reivindicacións, como o pesado por medios kilos ou o cambio dos horarios de traballo en función das mareas. Por fin este ano concederon o medio kilo que levábamos pedindo xa de fai moito tempo atrás. As peneiras eléctricas, que, bueno, non era o que tiñamos nós pensado. Tiñamos pensado unhas clasificadoras que pesaran o marisco, que fixeran as pesadas do marisco automáticamente, posto que así non habría ningún error de manipulación, ninguén podría, pois así como funciona co berberecho. Bueno, sempre e cando as pesadas se fixeran, dando os gramos que ten que dar, de 100 en 100, como ven sendo hasta ahora. Por fin este ano tamén se conseguiron os cambios de horario. Se ben é sabido que moitas veces a marea non nos permite traballar, ou tamén cando hai mal tempo. Se temos mal tempo non podemos, a veces temos que empezar unha hora máis tarde. Sería o lógico, non? Para ver se o tempo calma. Levamos moitos anos que iso non se fai, que, vamos, polo menos en 10 anos eu recordo que ainda agora é o principio, agora que estamos próximos ás eleccións, empezamos a traballar pois unha hora máis tarde, dependendo se a marea está baixando ou cando fai mal tempo tamén. Aínda así son moitas as demandas que teñen pendentes, entre elas a formulada polo colectivo de mariscadoras a pé, que piden o apoio dunha lancha de vixilancia nas zonas de traballo para evitar accidentes. Desde o colectivo das mariscadoras a pé pensamos que é moi necesario que estea unha lancha vixiando con nós ata que marche o último mariscador dos bancos, porque pode pasar unha desgracia, pode caer unha muller ou un home mariscador e non hai ninguén que nos auxilie. Pasou aí atrás que ven a marea moi rápido, moi forte, e gracias aos compañeiros a flote, mariscadores a flote, que levantaron e viñeron nos buscar. A min pasoume que ven a agua moi rápido e non podíamos salir do mar. Ali non había ningunha lancha da cofradía, ali non había ninguén. E tuvo que parar xente de traballar, dos homes de mariscadores de flote. Iso non pode ser. Iso de andar paseando cas lanchas a nós non nos convence iso. A nós convence-nos que cheguemos ao mar de noite que tenemos unha lancha ali. Porque este día pasou-nos unha cousa. Chegamos, era de noite, ás 7 da mañán, e metémonos no vedado. Nós non viñamos as baias non están iluminadas. Metémonos, tiña que haber unha lancha ali. Habendo unha lancha, nós non nos metemos no vedado, que non sabemos. Se non vemos a lancha, que vamos? Ou as baias, que vamos facer? Para acometer todas estas melloras, consideran chegado o momento da renovación, polo que agardan con expectación os próximos comicios que, segundo o decreto da Consellería do Mar, celebraránse neste mesmo ano. Informámoslle agora de outras novas nun formato máis breve. O proxecto VideoGuard, un sistema de videovixilancia intelixente para a prevención do furtivismo, estará en período de probas ata finais de ano. Neste tempo, a Xunta valorará a viabilidade de implantar o sistema na costa galega, aproveitando as infraestructuras de telecomunicacións xestionadas por Retegal. O desenvolvemento do proxecto, que arrancará ao longo do primeiro semestre do ano en 2 municipios costeiros, corre a cargo dun consorcio de empresas tecnolóxicas, integrado por Coremain, Bastet Ingeniería, TRC, Retegal e coa participación do Centro Tecnolóxico Gradiant, cun investimento de 1,8 millóns de euros, financiados con fondos do programa Interconecta. O sistema permitirá detectar embarcacións en zonas de porto e rías, así como persoas en zonas de praia, rochas ou bateas en horario diurno e nocturno. A plataforma está deseñada para 2 posibles escenarios, un de curta distancia con estacións de videovixilancia situadas a menos de medio kilómetro das embarcacións e un escenario experimental a unha distancia de entre 5 e 10 kilómetros da costa, para o que se empregarán as torres de telecomunicacións de Retegal. En ambos casos, o sistema grava as imaxes da zona vixiada, analiza a información procedente das gravacións e, ante a detección dunha posible infracción, traslada a alarma ao centro de control e dispositivos móviles en tempo real.
Ademais, o sistema almacena información permitindo a consulta e recuperación das imaxes gravadas. O proxecto garante o respeto á privacidade empregando técnicas de ocultación selectiva daqueles patróns visuais que puidesen permitir a identificación de persoas e embarcacións nas grabacións. Deste modo, o persoal de vixilancia poderá constatar que unha persoa ou embarcación está a cometer unha infracción pero sen poder recoñecela de forma inmediata. Esta ocultación será reversible, podendo recuperarse a imaxe orixinal por parte de persoal autorizado cando sexa necesaria a identificación ou ben a achega da grabación como evidencia en caso de denuncia. O Ministerio de Medio Ambiente, a través da demarcación de costas do Estado en Galicia, iniciou a execución de varias actuacións de urxencia en zonas do litoral, afectadas polos temporais na comarca do Barbanza. As melloras afectarán ás praias de Coira en Portosín, o Pindo e San Francisco en Muros, Boa en Noia e o Areal na Pobra. Tamén se está a proceder á reparación das pasarelas dos areais de Esteiro en Muros, Espiñeirido, Aguieira, Cabeiro e As Furnas en Porto do Son. Estas actuacións son só unha parte das obras que están a executar os operarios de Traxa en diversas praias de Galicia, ou mesmo en paseos marítimos, como o de Riazor, ou en portos como o de Celeiro, onde o temporal desprazou 200 bloques de cemento. O importe total que destinará o Ministerio á reparación dos danos en todo o litoral ascende a 150 millóns de euros. O Club Náutico San Vicente do Mar do Grove acollerá entre o 22 e o 24 de agosto a regata Illas Atlánticas. A cita deportiva acada xa a súa 7ª edición. O Náutico de San Vicente do Mar aspira a consolidar a súa regata das Illas Atlánticas como un referente a nivel mundial. Que esta regata es la decana y la más representativa de barcos clásicos y de época que se celebra en el arco atlántico. Nesta 7ª edición prevese que a regata supere a participación do ano pasado, que xa contou con 32 embarcacións procedentes de Francia ou Portugal. Ademais, este ano ampliaránse as categorías. Dado el interés mostrado en esta edición por varios dragones, tipo de barco precioso, portugueses, y también el interés mostrado por varios barcos de vela cangreja, vamos a incorporar este año 2 nuevas clases a las ya existentes que recibirán el nombre también de alguna de las islas que integran el parque de las Illas Atlánticas. O evento é froito dunha importante colaboración público-privada, unha liña que dende a Xunta queren impulsar. A Administración Autonómica tamén ve neste evento unha importante promoción para Galicia e para as Rías Baixas, como lugares de referencia en turismo náutico. Sigue siendo extraordinario que compaginando una actividad deportiva con unos valores claramente divulgativos del deporte, de la cultura o del medio ambiente, pues protegen y apuestan y fomentan la cultura del barco clásico. A cita celebrarase os días 22, 23 e 24 de agosto, unha última xornada na que haberá un acto de clausura e entrega de premios. Pois así, con deporte chegamos ao remate do noso informar desta semana. Estaremos de volta, como sempre, o próximo xoves. Pero se mentres tanto queren volver a vernos, xa saben que poden facelo a través da nosa páxina web, canalriasbaixas.tv. Ata a próxima semana.